Un, dos e tres de espera. Chea de vida. Por arriba. Chea de vida. Un, dos e tres para baixo. Vale, pides ben. Ahora facemos actitudes. Espera que tengo que dar aquí un recado a un amigo. Ben, está preparado o cámara. Xa sabedes como vai isto, non? Con actitude, veña, unha vez volta máis para ver se xa están no primeiro posto ou ainda non sei. Que presión. Vamos alá, veña, que non se diga. Chea de...